boas estresadas, cantas veces oíste sorito en tempos de Mari Castaña? Para comezar, que non o coñeza, quere decir que fai moito tempo que pasou algo, como cando se levou de moda en TikTok el Pepe, sabedes de onde ven? María Castaña existiu. Foi unha fidalga que viviu no 1386 no Couto de Cereixa, nas terras de Lemos e Quiroga, no que hoxe é o concello de Pobra do Brollón. Supostamente, crese que o apelido Castaña podería vir da súa cor de pelo. Podemos decir que María púxose en modo arena e encabezou unha revolta contra o seu señor feudal, Fray Pedro López de Aguiar, a finales do século XIV. Ela, o seu marido e os seus dous fillos foron acusados de asasinar a un mordomo e recadador do obispo de Lugo. Como sanción, tiveron que doar todos os seus bens, posesións e mil maravedís da igrexa. Desta maneira, María Castaña converteuse nunha heroína local. ¡Zas! Como vos quedades? Igual vos soa máis outra heroína, María Pita, que defendeu a Coruña da Armada Británica no século XVI. E ata aquí, todo o que se sabe dela. A maioría da información ven dos papéis que se atoparon na Catedral de Lugo. Podese saber máis dela. E terán o que decir os historiadores e historiadoras que, fin e ao cabo, son os verdadeiros rastrexadores e rastrexadoras da historia. E ata aquí o vídeo de hoxe, esperamos que vos gustase. E se vos gustou, chao!